Ah, estabades aí. Pensábades que non ia regresar, Pois aquí estamos, segunda tempada dos Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Ben, pois comezamos tempada nova deste podcast con invitados cada vez máis estelares e astronómicos, pero sin antes escoitar as novas da Miñoca. As novas da Miñoca. Estamos en pleno mes de novembro, estamos cas audicións, todo o mes de novembro vamos ter audicións, por exemplo, esta semana temos a de Gaita, seguramente cando se publique este podcast xa pasou a de Gaita, pero seguramente teñades moitas outras, podedes mirar na página do Conservatorio todo o que vai acontecer. Tamén temos visita Erasmus. Esta semana temos profesores convidados polo centro, que estarán mirando como traballamos no centro, faremos algún podcast próximamente contando un pouco máis sobre esa aventura. E despois xa pensando en actividades que van a vir, sempre vos convido a que miredes nas redes do centro, o 10 de decembro imos facer unha masterclass de recursos electrónicos para instrumentos acústicos no auditorio do Conservatorio, así que tamén atentas e atentos. E xa sin máis, para comezar esta segunda tempada, temos por aquí preparadas unhas convidadas de excepción, algunha xa repite, pero creo que, dados todos os éxitos que levan tendo esta última época, tiñan que repetir xa. Elas mesmas vanos a contar as súas historias e as súas aventuras. Son Laura Cabo e Sabela Rei, alumnas de acordeón do centro. Pasade, por favor. Hola. Hola. Moi boas, benvidas aos Contos da Miñoca. Bueno, Laura xa estivo, Sabela a primeira vez, pero claro, dende a última vez que viñéchedes, que foi cando estaba creo que fora despois da Arrasate, falábamos antes, non? Que aí arrasáchedes. Pero bueno, levamos xa unha gran trayectoria. En menos dun ano fuchedes a moitísimos sitios, visitáchedes medio mundo. A ver, que me di sitios polos que pasáchedes? Dende País Vasco visitamos Avilés. Eu visitei Cuenca. Fai unha semana fomos a Praga. Genial. Bueno, eles están en terceiro curso de grado profesional xa, pero bueno, se as escoitades tocar, flipades. Cando sexa a seguinte audición, estaremos atentos para anunciala do segundo trimestre, pero bueno, elas fan moitas actividades no centro, podedes velas tocando seguramente no hall en calquer momento. Precisamente fai pouco nas actividades de Samaín estivechedes tocando, non? Abaixo tamén. Ben, contádeme palmarés, o sea, que premios levachedes nestos últimos concursos? Quen comeza? Laura ou Sabela? Comeza ti. Vale. Comeza Laura. En Arrasate quedamos eu segunda e ti cuarta. En Avilés primeira e segunda. Primeira e segunda. Eu primeira, Sabela Como para segunda. esquecelo, que quedache desde primeira e segunda. Sí. Despois ti en Cuenca. En Cuenca, mención de honor co quinto posto. Agora en Praga. Quinto e sexto posto. Genial. Podes saber que repertorio tocachedes o mesmo en todo, tedes, supoño que un programa xa moi rodado, non? Que incluso hoxe decía a ver se podedes tocar aquí un pouco, pero supoño que xa estaredes non cansas de tocalo. Que repertorio era? A ver, eu dende Arrasate ou... Sí, por exemplo, dende a última de Arrasate, que foi a última vez que viñechedes, non? Hubo cambios de repertorio? Sí, eu xa tocaba malagueña, que agora xa non, pero a Praga, que foi o último, toquei 3 movimentos da Kindersuite número 1 de Jorge Taramasco, a Sinfonía número 1 de Bach e Asia Flashes de Frank Angelis. Bo repertorio. E Sabela? Eu toquei, non recordo ben o que levei a Arrasate, pero continuei coa sonata número 1 de Pribilov, montei unha sinfonía de Bach e o terceiro movimento da sonatina piccola de Lunkit. Moi ben, moi bo repertorio. Entón, bueno, medio mundo que visitaron. Despois queremos saber algunhas anécdotas. Xa me contaron que hubo algunha historia, non? Algunha das viaxes. Eso guardámoslo no repertorio de anécdotas. Se mirades na tempada pasada do podcast,
Podemos ver algún vídeo, creo que fora de malagueña, ¿no? Sí. De Laura tocando un pouco de malagueña. Entón, imos a ver uns vídeos destas últimas historias. Ben, agora que xa vimos o ben que tocan estas rapazas en acción, queremos saber, eu estaba esperando se chegar a esta sección, porque queremos saber o salseo e anécdotas. A última vez, non sei se fora quen fora Alejandra, que dixera algunha anécdota que lle pasara co coche. Esta vez creo que hai bastantes cousas. A ver, que me conta unha cada unha de cousas que pasaron? Pois, cando íamos coller avión, Sí. estábamos no aeroporto xa, De volta. de volta así. O meu pai dixo, non atopo o DNI. E todos quedamos así. Quedou en Praga 2 días máis. Pero perdeu o DNI. Sí, perdeu. Era festivo nacional en Chequia. Non pudo ir á embajada. Ostra, era festivo ainda por riba. Claro, Ostras. entón non pudo ir á embajada e quedou ali. E logo colleu un voo ao Porto, pero tampouco lle deixaron subir e tuvo que coller outro a Madrid e quedou ali ata o mércores e tiñamos que volver o luns. O sea, quedou el só. Sí. De festa por aí, de Sí, aventuras. sí. Entón, claro, vos ibades directas a Galicia, non? A Santiago, ou non? Non, íamos a Lisboa. Ah, E Lisboa. dende Lisboa collamos un coche e xa viñamos ata aquí. Entón, el que pasou? Que perdeu o DNI aí? E como fixo para que lle deron na embaixada algún... Sí, un salvoconducto. Pero claro, sería para entrar en España, En non? España, claro. Entón, ao chegar a Portugal, por eso tuvo que quedar ali. E como resolveu o de Portugal? Como fixo? Non lle deixaron coller o voo a Portugal. Tivo que comprar outro a Madrid e vale. volveu en tren. Vaya películas, vaya aventura, non se lle esquece, non se esquece a ninguén. Pois puxelles directas, el quedou por aí, tivo que facer. Pois sí que é unha boa artista. Bueno, esperemos que polo menos pasara ben, non? Sí. Sí. E que máis? A ver, Laura, contanos algunha outra historia que se poda contar. Sí. Nos, por exemplo, dende o primeiro ou segundo día, xa Sí. cando estábamos paseando, había un montón de tendas que eran de un postre típico de Sí. Praga, que era como un cucurucho que tiña, non sei se helado ou chocolate. Era como unha masa de gofre, así envolta, suave. e tiña chocolate por dentro e un helado en riba. O nome, como é o nome?
Se tuviéramos aquí ahora mesmo un axudante, búscame aí o nome. Pero bueno, buscaremos e poñémolo por É que aí. estaba por todas partes, pero igual como estaba en checo non... Pero probáchelo, estaba rico. No. Non o chegamos a probar. Estábamos o último día dicindo, queremos probalo, pero non deu tempo. Vale, pois o seu pai como quedouse máis días, sí que probou. Bueno, que é o típico, ¿no? Que ves en todos lados, en plan, hai que probar, sí. e despois cando probas que non está tan ben, non? Ou bueno, non sei o que Non o sabemos. quedou, bueno, pues, a veces é mellor non coñecer algunhas cousas para que queden aí no mito. Pero bueno, dixo vos o pai de Isabela que sí, non? Que o probaron, Sí, non? dixo que estaba rico, pero que non era gran cousa. Bueno, cando volvades xa probades vas. Algún anécdota máis? O do ponte. O do ponte. Vale. A ver, esa debe A ser ver, interesante. hai un ponte en Praga que é moi coñecido ali, que é o Ponte de Carlos. Nós tiñamos dun lado do ponte o apartamento que habíamos alquilado e do outro lado estaba o sitio onde tocábamos. todos os sitios do concurso, o conservatorio, así. Entón, ese ponte cruzámolo, non sei, igual 5 veces o día. máis ou menos. O domingo xa, rematara o concurso, fixéramos un tour de 7 horas. Máis ou menos 3 pola mañá, unha de comida e 3 pola tarde. Xa cando o guía dixo, imos cruzar polo Ponte de Carlos, nos como, que novidade! Pero tiña algunha anécdota particular a ponte, ou non? Pois é que era moi longa. Era máis ou menos de medio kilómetro. Medio kilómetro. E cando íamos ao concurso, levábamos os acordeóns nunha mochila na espalda. Entón os nosos pais iban así todo encorvados e nos íbamos, veña, que vamos tarde. Todo o tempo, así. A miña nai, cando fun eu para tocar, o levaba ela. Ia coa miña profesora, coa miña nai. Nerea estaba dicindolle todo o rato, deixamo. Ela, non, aguanto máis. E despois chegou un punto no que o que ia cambiar xa. Nerea dixo, apoia aquí. Era al lado do río, porque claro, ponte para cruzar o río. E miña nai, non, que se cae. Era, sí, que eu teño experiencia. Pero bueno. Imos a cambiar o nome a ponte, vai ser a ponte dos acordeóns, de carretar os acordeóns. Bueno, de sorte que levades que vos carga e todo, que vos prepara. Road manager aí para preparar todo. Eu recordo, bueno, de historias de pontes en París que hai moitas pontes, e despois cando che contan, os guías sempre descubres algunha historia que non sabías, non? Eu pensei que había algunha historia aí máis emocionante, pero tampouco había ninguna historia aí tremenda, non? Da ponte que a ver, vos dixo aí. estaba chea de xente, máis que outra cousa. Menos cando fomos un día ás 8:30 da mañá, Sí. que había 4 persoas, pero... Había moita nebla. Era como nunha película de terror. Que bueno, pues mola para facer un vídeo. Aí non fixeches vídeos? Non, hai No. fotos, pero vídeos non. Pois unha vez, de paso que vos levamos acordeóns, que vos vayan tamén grabando, xa aproveitades para facer un... Sí, é que a verdade videoclip. era un sitio de película. Entón, se tedes que volver a Praga, xa coñecedes Praga ben, non? Como se fora Vigo xa ou non. Máis ou menos. Falando de Vigo, elas son alumnas de Nerea, da gran profe de acordeón que temos aquí no conservatorio. E falando de Vigo, non? Aquí en Vigo hai un evento, non? Creo ahora dentro de pouco, que crea controversia. E creo que hai unha petición en especial aquí, non? A ver se chega isto ao Concello, a ver se chega a ver o gran Abel Caballero. Que petición entendes por aí? A ver. Queremos tocar no encendido das luces de Nadal para darnos a coñecer como músicos xóvenes que necesitamos fondos para os concursos porque é moi caro ter que ir a Praga do noso bolsillo, sabes? Pois aí queda a cousa. Alguna cousa máis que engadir? Sí, o sea, ademais así é unha forma de mostrar e enseñar o talento vigués, xoven. Iso mesmo. Ademais, estás, non? Todo o mundo coñece ahora a Vigo polo Nadal, pois coñecela polas acordeonistas e coñecelos pola gran cantidad de músicos que saen do conservatorio. Pois genial iniciativa nas que nos sumamos os contos de Miñoca, que o encendido das luces sexa cos acordeonistas. Aí queda, apunta, Abel, mandaremos. Bueno, pois moi ben, pois un placer tervos aquí outra vez, esperemos repetir na terceira tempada, ou se en tan pouco tempo colledes máis palmarés, volvede e volvemos a meter un capítulo especial. Este ano, non sei se recordades que ano pasado había un final que era as preguntas da Miñoca, pero a Miñoca xa ten outras cousas. Hai unha sección nova, vou explicar para os próximos que veñan, que se chama As recomendacións da Miñoca. Imos a soltar a cabeceira. As
As recomendacións da miñoca. Bueno, pois é moi fácil. Tedes que recomendarnos un artista que vos guste, pode ser do voso instrumento ou de outra cousa, pero preferentemente do voso instrumento. É un dos temas que vos gusten dese artista para que a xente que está na casa o poidan buscar e que os coiten. Entón, que me decides por aí? Nos pensamos na obra Boîte à rythme, que está en francés, que é do compositor Frank Angelis, que xusto é un compositor francés, que máis ou menos nas súas obras ten... o sea, é un compositor moi versátil porque chega a expresar moi ben a sensibilidade, a delicadeza, pero tamén ten moitas partes moi virtuosas e moi potentes. Señor, pinta moi ben. Este é un compositor, algunha versión en concreto ou buscaremos a versión do mesmo compositor? A versión do intérprete Guillaume Meral. Sí, a que temos xa por aquí preparada, non? Sí. Porque esta é a novedade deste ano, imos rematar os contos da miñoca coa música que nos propoñen as convidadas. Neste caso é Boîte à rythme, non? Máis ou menos... Non sei moi ben como se pronuncia, verdade? Vale, pois de Frank Angelis. Nada, moitas grazas. Este foi o primeiro capítulo da segunda tempada. Sabedes que estamos en todas as redes, en Spotify, en iVoox, en YouTube temos o vídeo podcast, como nos estades vendo. E se vos gusta, compartide, que estas miñocas son gratis e atraerán a máis peixiños. Se queredes vir ou participar, anotade o correo podcastcemusvigo@gmail.com. Ata outra! Ata outra. Chao. Os contos da miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo.